Cando en 1873 no Museo South Kensington, en novas salas dedicadas á decoración arquitectónica, se exhibe por primeira vez un duplicado do Pórtico da Gloria, a prensa británica celebrou o feito como un verdadeiro acontecimento, e o pórtico foi admirado polo público como a peza máis sobranceira da exposición. O Museo South Kensington, que toma o actual nome de Museo Victoria Albert en 1899, en honor da Raíña Victoria I e o seu home, inicia deste xeito unha nova etapa de revalorización da xenial obra de arte do mestre Mateo. Pero o lanzamento do pórtico na literatura británica principiará antes, en 1845, co libro de Richard Poe, Handbook for Travellers in Spain and Readers at Home, guía de España máis empregada polos viaxeiros ingleses no século XIX, e onde se describe o Pórtico da Gloria e se recomenda a súa visita. O interese polo monumento continuará medrando. E. Street, no seu libro Some Account of Gothic Architecture in Spain, adícalle un capítulo enteiro sen aforrar eloxios. No mesmo ano desta publicación, en 1865, un comisionado do museo vai a Santiago e, admirado pola beleza do conxunto, propón inmediatamente que se faga unha reproducción. O museo ponse en contacto co Cabildo Compostelano e, concedida a autorización, o vaciado levase a cabo no verán de 1866 polo italiano Bruciani, entre a desconfianza do pobo compostelano. É así como a obra do mestre Mateo volve a ser universalmente admirada, como nos tempos da peregrinación medieval. Porque o concepto mesmo do pórtico, na súa orixe en Cluny, ata os monstros do zócalo de ascendencia oriental, e dende o heroe Xilgamés que, segundo a epopeia, recorre Caldea limpando o país de todas as feras perigosas e sanguiñentas, ata as estatuas columnarias que nos remiten ás cariátides gregas, todo no pórtico se desenvolve dentro dun patrimonio común que se foi elaborando cunha sensibilidade artística que non coñecía fronteiras. Pórtico da Gloria is probably the most important cast of a medieval object in the Victorian Albert Museum. O Pórtico da Gloria é quizáis a reprodución de arte medieval máis importante que se exhibe no Museo Victoria Albert. De feito, é tan importante que o entorno arquitectónico foi construído especificamente para instalalo. A operación de montaxe levouse a cabo no ano 1873 e o vaciado do pórtico fixérase previamente no ano 1866. A súa inauguración foi moi celebrada polos medios de comunicación e desde entón é unha das reproduccións máis populares do museo, xa que é un monumento enormemente importante para a historia da escultura medieval porque reflexa a transición das formas do románico ao gótico. O Pórtico da Gloria é a obra máis coñecida de Mateo, e onde mellor brila o seu xenio de escultor, non se pode entender cabalmente sen encardinala dentro dun plan arquitectónico. Porque Mateo é, por riba de todo, un constructor, un arquitecto, que é o título que adornaba a cinta que sostén o Santo dos Croques. Arquitectos.
Podemos falar, xa que logo, dun proxecto arquitectónico global. Os alicerces eran a cripta, por riba o pórtico, e coroando, a tribuna flanqueada por dúas torres. Obviamente, as reformas producidas a partir do século XVI e que rematan coa fachada actual de Casas Novoa cambiarán definitivamente a imaxe exterior proxectada por Mateo. Que este proxecto era unitario, non só no constructivo, senón tamén no simbólico, o proban as claves da bóveda da cripta, que son tamén claves explicativas dende o punto de vista simbólico. Nunha clave, un anxo sostén a lúa. Na segunda, outro anxo terma do sol. Son a representación da bóveda celeste. Por riba dela, simbólica e constructivamente, está a gloria, o pórtico da gloria. Hai, polo tanto, unha superposición de planos constructivos e de contidos simbólicos entre o pórtico e a cripta, que foi pensada como unha igrexa en pequeno e popularmente bautizada como Catedral Bella. Outra das obras de Mateo que chegou ata nós fragmentariamente é o coro pétreo. Os seus sitiais, cando foi sustituído por outro coro labrado en madeira a principios do século XVII, e todo o conxunto esculpido, correron distinta sorte. Algúnas pezas utilizáronse como decoración na Porta Santa. E outras acabaron como material de recheo en distintas partes da catedral e na mesma cidade de Santiago. Sen saírmonos da Catedral de Santiago, poderíanse establecer algúns rasgos evolutivos da escultura románica dende un primeiro momento, a fins do século XI, principios do XII, representado pola portada das praterías, que ten incorporadas certas pezas da desaparecida Porta Norde ou do Paraíso, atribuídas ao mestre Esteban. Dun relevo primitivo moi plano, con roupaxes moi axustadas ao corpo e os pregues das teas sumariamente indicados por medio dunhos simples trazos, vai pasar en tempos de Mateo a figuras en alto relevo, como buscando a liberación da arquitectura. Outro aspecto importante que cambia é a composición. No primeiro románico as imaxes colócanse unhas a carón das outras, nunha mera xustaposición, enchendo o oco que lles corresponde. Nos conxuntos de finais do século XII, e particularmente na obra de Mateo, os persoaxes abandonan o seu illamento e buscan unha relación. Mesmo parece que dialogan entre sí. A isto se refería Rosalía cando se pregunta: estarán vivos? Serán de pedra que sembrantes tan verdadeiros, aquelas túnicas maravillosas, aqueles ollos de vida cheos. Será mentira, será verdade, santos do ceo. O século XII é un século teocéntrico, é dicir, a teoloxía estaba no centro do saber. Pero unha teoloxía que abordaba unha nova situación. Había entrado xa Aristóteles cunha carta de ciudadanía nas universidades daquel entonces, se abre o saber tamén a outros ámbitos como o mundo árabe,
E, ao decir Aristóteles, é a constatación, a experimentación, pero todo ele nunha nova síntese que é a síntesis que despois chegaría ao culmen máis adiante ca escolástica. Os centros fundamentales eran en torno ás catedrales, con uns grandes mecenas, que eran os arcebispos, con homes de saber ao seu lado que eran capaces de facer a historia e de interpretar a historia, que é o Pórtico da Gloria, o saber do maestro Mateo, máis con a interpretación da historia desde os seus inicios hasta o final. Que é o Pórtico da Gloria, o saber do maestro Mateo, máis que saber ler no libro, que era a escritura como fonte do saber nesa época, un gran exégeta que acaba de interpretar todo o saber da historia nese monumento que é o Pórtico da Gloria. Por iso o Pórtico da Gloria é o mellor esquema e a mellor expresión do saber do maestro Mateo. Durante moitos séculos, en realidade, dende a súa construción, houve unanimidade na interpretación do pórtico como a representación da gloria. Esta valoración que está avalada dende os tempos mesmos de Mateo seméllase la única posible que un se achega por primeira vez a esta obra tan extraordinaria. Foi o arqueólogo inglés Joseph Monestrit que en tanto traballou, como xa dixemos, a prol do coñecemento desta obra de arte, o que sostivo por primeira vez en 1883 que se trataba dunha representación do xuicio final. En 1886 López Ferreiro propón que se trata dunha representación das tres igrexas. No arco central, a Igrexa Católica ou Casa de Deus, presidida por Cristo Xuiz. No arco da esquerda, o paraíso cos benaventurados, ou se se quer, a Igrexa dos xudeos, a sinagoga. No arco da dereita, o inferno cos condenados, ou casa do demo. Pero estas interpretacións presentan algunhas dificultades. Neste arco, simbolízanse as penas que sofren os condenados. Pero na metade aparece Cristo. E no extremo, unhos anxos semellan conducir a nenos que representan almas ao arco central. E idéntico trasvase se produce dende o arco da esquerda. A polémica interpretativa continuou viva ata hoxe, e os argumentos artísticos e teolóxicos sucedéronse. Malia que para os fiéis e peregrinos os temas principais do pórtico son facilmente recoñecibles. Se hai un persoaxe emblemático nesta obra, é sen dúbida o profeta Daniel. A imaginación popular que gusta inxenuamente de por unha amiga de malicia en todo, seguiu a tenra ollada de Daniel ata Esther. E atopou nos encantos da raíña xudea a razón de leticia de Daniel. Pero o sorriso de Daniel, tan enigmático como da Gioconda, pero máis doce e agarimoso, é un sorriso de acollida, de benvida a canto se dirixen a dar unha aperta ao apóstolo, despois de recorrer os longos camiños de Europa. Hai un aspecto desta obra mateana que pon en relación o Pórtico da Gloria coa música culta e popular da Idade Media e coa poesía cantada, religiosa ou profana. Son os 24 anciáns que tocan instrumentos. Recentes investigacións viñeron a demostrar a autenticidade dos instrumentos musicais representados no pórtico.
idénticos aos que xograres e trovadores dos cancioneiros galego-portugueses empregaban para acompañar as súas cantigas de amor, de amigo ou de escarnio. Estos instrumentos, como ven, son una copia auténtica, exacta, de todos los instrumentos que hay en el Pórtico de la Gloria y muestran una auténtica orquesta que existía en Santiago en el año 1188, que fue cuando se construyó el pórtico. El estudio directo de los originales en el pórtico nos ha demostrado que estos instrumentos estaban decorados. Incluso hemos encontrado restos de oro en la decoración. Escoitaríamos con prazer, nun concerto imaginario, tocar a viola o clérigo compostelán Airas Núñez e mailo almirante do mar Paio Gómez Chaño. Rabuñaría a arpa Xoan Zorro, o que mandou labrar barcas novas en Lisboa, e Maispero Meogo, cabo dunha fontana fría. Daríalle o manubrio do organistrum o rei de Castela Alfonso X cantándolle a Virxe, e o rei de Portugal Don Dinís baixo as flores do verde pino. E Mendiño anxería o salterio agardando a fatal subida da marea. Porque estes instrumentos petrificados no Pórtico da Gloria falannos, como a ningún outro documento medieval, dun riquísimo patrimonio musical galego e remítenos directamente aos cancioneiros de Axuda, da Vaticana e de Colochi Brancuti. Poucos datos certos temos que falen da vida do xenial artista do Pórtico da Gloria. Unha noticia confirmada data do ano de 1168. O 23 de febreiro dese ano, o rei Fernando II concedeu ao mestre Mateo 2 marcos de prata semanais, de xeito que sumasen 100 maravediso ano, polos traballos que Mateo facía na igrexa do apóstolo Santiago. 20 anos máis tarde, o 1 de abril de 1188, o mestre Mateo colocaba os linteis do pórtico. E aínda debeu seguir traballando na catedral, porque entre a colocación dos linteis e o remate do pórtico debeu transcorrer un espacio de tempo. Hai outras novas, máis ou menos contrastadas, e algunhas hipóteses en torno á orixe de Mateo. Pero certo é que ascendeu ao Olimpo galego, e foi tal a admiración que despertou no pobo, que foi mitificado como moi contados persoaxes galegos, e ata foi popularmente canonizado co agarimoso nome de Santo dos Croques. Ademais de ser popularmente elevado ao santoral, o mestre Mateo foi obxeto dunha abondosa materia lexendaria, o que proba a admiración que despertou durante distintas épocas. Pouzabrei recolleu oralmente en Santiago unha lenda, segundo a que, tan pronto como o mestre Mateo rematou a obra do pórtico, lle foron arrincados os ollos para que non puidese facer outra igual. Relato moi semellante a aquel famoso romance do rei Moro de Granada, que lle pagaba unhas moedas de ouro por cada día de traballo ao decorador da Alhambra, a quen matou despois de que rematase, para que non fixese nada parecido. O escritor romántico Neira de Mosquera conta que o mestre Mateo incluiu o seu retrato entre os personaxes que representaban o paraíso. Escandalizado, o arcebispo, don Pedro Suárez de Deza, mandou retirar o retrato acusando o mestre de impiedade. Mateo reflexionou. Na gloria prohíbeme o arcebispo. No limbo impídemo a idade. No purgatorio négamo a conciencia. No inferno rexeita a fe. E colocouse, axeonllado, de costas á súa obra, ollando o sepulcro do apóstolo. Estes e outros relatos, máis ou menos verosímiles, que viñeron a reforzar e enriquecer o rito popular de que hai que petar coa cabeza na do Santo dos Croques, por ver se nos contaxe algo do talento en maestría. Un culto á sabiduría, non sei se eficaz, pero polo menos ben intencionado. E inofensivo se un controla a forza do croque.
Por riba da canonización relixiosa, popular e espontánea, o mestre Mateo sufriu unha canonización artística. É dicir, converteuse nun verdadeiro canon estético, nun modelo imitado ao longo dos séculos e máis aló de Galicia. Na cidade de Santiago, o claustro románico da Colexiata do Sar conserva a pegada inconfundible de Mateo. Deste primitivo claustro consérvanse hoxe, acochados a carón da igrexa, 9 arcos románicos, apoiados en columnas dobres e decorados cunha vizosa ornamentación vexetal. No municipio pontevedrés de Silleda, nas ruínas do que foi Mosteiro de Carboeiro, consérvase por partida dobre a herdanza de Mateo, a arquitectónica e a escultórica. Na igrexa deste mosteiro vaise dar unha solución arquitectónica semellante á ideada por Mateo na Catedral de Santiago, para salvar o desnivel do terreo, a construción dun subterráneo. A cripta de Carboeiro, datada segundo inscripción exterior no ano de 1208, 20 anos máis tarde da colocación dos linteis do pórtico, descéndese por 2 escaleiras e está formada por 3 capelas que se corresponden con outras tantas da xirola. Grosas columnas cilíndricas e fortes bóvedas de aristas reforzan o carácter de soporte da gran construción superior. Canto á decoración da portada principal da igrexa, tanto os ancianos músicos como os motivos vexetais remítennos directamente á escola de Mateo. Na Catedral de Ourense vanse suceder en distintos momentos diferentes obras con acento mateano. Nunha segunda fase constructiva da catedral, que se pode pechar no ano de 1194, traballan seguramente discípulos de Mateo, que decoran as portas sur e norte da catedral. E aínda que ditas portas sufriron importantes transformacións posteriores, enlazan directamente con fórmulas decorativas facilmente recoñecibles. Posteriormente, nunha última etapa constructiva da Catedral de Ourense, remátase o Pórtico do Paraíso, obra de mediados do século XIII. Co paso do tempo, o Pórtico do Paraíso sufriu importantes modificacións. Ao construírse no século XVI, a fachada que hoxe pecha a catedral por occidente, suprimiuse o tímpano do arco central. Cambiáronse as bóvedas do vestíbulo e repicáronse os monstruos do zócalo. Aínda conservando a mesma idea de conxunto e idéntico contido para os 3 arcos, o Pórtico do Paraíso distanciase do da Gloria non só en detalles, como a aparición de novos instrumentos musicais, a frauta ou a bandurria, senón tamén, como afirma o profesor Moralejo, nunha idealización, serenidade, ensimismamento e homoxeneidade como conxunto que poideran reflexar os ideais de París ou de Amiens.
como se ten dito moitas veces, o Pórtico da Gloria, desde un ponto de vista estilístico, non é unha obra unitaria. A súa análise detida revela, en efecto, que son varias as persoas que interveñen na súa execución, compartindo, obviamente, unhas recetas, unhas pautas estilísticas unitarias. O labor destes colaboradores de Mateo, que deberon ser moitos, detéctase, polo tanto, tamén noutros pontos da catedral, da mesma Compostela e de fora de Santiago. Con repetida frecuencia, o impacto mateano revélase tan só en aspectos puntuais, parciais, follas carnosas, arquiños de ferradura, anxos con cartela, etc., etc. Existindo, en cambio, outras obras nas que a súa pegada é moito máis intensa, o que levou moitas veces a pensar na intervención do mesmo mestre Mateo na súa execución, hipótese que hoxe en modo algún pode ser aceptada. Con todo, debe terse en conta, dentro de todas estas obras vencelladas estilísticamente a Mateo, unha obra que é a da Catedral de Ourense, onde se detecta, se documenta a presencia dun obradoiro de extracción mateana nunha data moi precoz, alrededor de 1188, ano no que se produce a consagración do seu altar maior. O impacto de Mateo, ademais, detectarase fora de Galicia, por exemplo, na provincia de Zamora, no norte de Portugal, e incluso nun punto tan alonxado da nosa terra como é Cataluña. Unha das áreas de influencia e expansión do mateano fora de Galicia atopámola en Zamora, na Igrexa da Madalena e na Colexiata de Toro. Neste monumento de transición do románico ao gótico, non é difícil recoñecer na portada norte, de principios do século XIII, a herdanza inconfundible de Mateo, tanto na decoración floral como no tema dos anciáns músicos que tocan idénticos instrumentos aos do Pórtico da Gloria. Chama a atención tamén, na fábrica desta colexiata, elevada máis tarde á categoría de catedral, un monumental cimborrio con 2 corpos de ventás para permitirlle unha mellor entrada á luz. A Igrexa da Madalena, situada no centro da bella cidade de Zamora, pertenceu, segundo a tradición, aos templarios. Dunha soa nave, con ábside semicircular e prolongación recta, pódese datar a finais do século XII. Sobre un ensanchamento do zócalo, pegado ao muro norde, atópase un sepulcro que ten forma de baldaquino. O dosel semella unha cidade ou castelo fortificado, e os seus arcos trilobulados están decorados con dragóns e grifos, formando un singular bestiario de significado demoníaco. Tanto a estrutura do dosel como a súa escultura remítenos ao coro pétreo da Catedral de Santiago, que foi, por outra parte, o modelo que se seguiu cando se restaurou o sepulcro. Por riba da lousa sepulcral, unha cama sobre a que descansa unha muller, flanqueada por 2 anxos de longas túnicas e cabelos rizos, que levan o selo inconfundible de Mateo. Deste sepulcro, atribuído tradicionalmente a un templario, escribiu Émile Barthou: ningunha tumba do sur de Francia pode compararse co mausoleo suntuoso e estrano que se conserva na Igrexa da Madalena de Zamora. Un exemplo da pervivencia do modelo mateano no século XV é a igrexa parroquial de San Martiño de Noia. Na súa portada occidental rexurden, en efecto, bellos temas e recursos en novos programas. Os monstruos do zócalo, os apóstolos nas columnas franqueando a porta. E aquí atopamos a Santiago Peregrino,
co bordón en forma de tau. Non podemos esquecer que un dos remates do camiño da peregrinación era precisamente Noia. No arco, 12 anciáns músicos. E para que nada falte, no lintel do tímpano, a data da súa construción. 1434. Algo máis de medio século máis tarde, o Colexio de San Xerome, situado na Praza do Obradoiro, déixase influenciar pola vecindade co Pórtico da Gloria. O Colexio de San Xerome, actualmente rectorado da Universidade de Santiago, foi fundado polo arcebispo Alonso de Fonseca III durante o reinado de Carlos I para 25 estudiantes de familias pobres. San Xerome foi o primeiro colexio para estudiantes financiado por aquela universidade renacentista impulsada por Alonso de Fonseca. A arte de Mateo superou a proba do tempo e chegou ata os nosos días porque se foi enchendo dun novo contido simbólico, porque se foi convertendo nun lugar de encontro. Porque Mateo labrou esa pedra onde todos podemos pousar a man e formular un desexo que nos proxecte cara ao futuro. Por iso, a arte de Mateo é inmorrente. Erguidos na soidade dos grandes espacios naturais ou no medio de poboacións dobregadas baixo o peso da miseria, levantábanse, como nos castelos nos que velaban os soldados, unhas fortalezas, lugares de asilo e esperanza, contra as que nada podían os exércitos demoníacos. Estas eran os mosteiros. A sociedade, como se pensaba na Alta Idade Media, estaba sostida sobre dous alicerces, defendida por dúas milicias asociadas, os que combaten e os que rezan. E hai mellor lugar para a oración, pregúntase os divinos seu libro Tempo de Catedrais, cos refuxios de silencio protexidos polas paredes do claustro. En todas as abadías de Occidente, os monxes tiñan o deber e o poder de calmar a ira de Deus.
Eran os amos do sagrado. As orixes do mosteiro de San Martiño Pinario pódense retrotraer ata os tempos mesmos do descubrimento do apóstolo Santiago, porque cando a principios do século X, no ano 912, o bispo Sisnando decide potenciar o seu culto, organiza en torno ao sepulcro 3 comunidades. Os coengos de Iria Flavia, a primitiva sé episcopal, a comunidade vieita de Antealtares, de orixe asturiana, instalada diante mesmo do primitivo edículo que guardaba os restos do apóstolo, e a comunidade de San Martiño Pinario, que se reunía para o culto en Santa María da Corticela, próxima á Igrexa Apostólica, pero exterior á mesma. Esta estreita convivencia non estivo libre de problemas. O máis sonado foi o pleito que se produciu entre a comunidade de Antealtares e o bispo Peláez, cando este decide, a mediados do século XI, iniciar as obras dunha nova catedral románica. A concordia de 1077 entre o bispo Peláez e o abade Faxildo de Antealtares veu resolver o problema botándose o convento para atrás e deixando espacio para a xirola e a cabeceira da nova catedral. Os monxes de San Martiño Pinario procedían, segundo a tradición, do mosteiro de San Cibrán de Calogo, hoxe desaparecido nos termos da actual Vilanova de Arousa. Ordoño II confirmoulle as súas posesións en terras arousanas e fíxolles doazón dunhas casas onde hoxe está a igrexa do mosteiro e dos terreos de Valdedeus e Valdo Inferno, na zona de Pinario, e fora dos primitivos muros da cidade. Daí o nome de San Martiño de Fora, co que é coñecido nos documentos medievais. A Corticela seguiu sendo a igrexa na que a comunidade de San Martiño Pinario realizaba os oficios divinos, malia estar separada do mosteiro, ata que San Pedro de Mezonzo, no ano 992, accedeu a que se celebrasen os rezos e os oficios na igrexa propia do mosteiro, aínda que continuasen acudindo á Corticela. En 1102, Xelmírez consagra unha nova igrexa conventual. En 1115, como proba das boas relacións que mantiña o arcebispo coa comunidade, outorga o privilexio, asinado tamén pola raíña Dona Urraca, no que se confirman todas as posesións do mosteiro e aínda se acrecentan, quizáis en agradecemento pola axuda prestada polos monxes na revolta da cidade de Santiago contra o arcebispo e a raíña Dona Urraca. Da igrexa e dos edificios medievais non quedan hoxe máis que restos reutilizados na cimentación das fábricas barrocas actuais. Coa reforma dos reis católicos, a desaparición dos abades comendatarios e a incorporación do mosteiro á congregación de Valladolid, que se confirma en 1498, San Martiño Pinario inicia a súa etapa de esplendor artístico, a súa etapa asentada sobre a boa administración económica dun dominio territorial que se estende por todo Galicia e, en ocasións, aínda desborda estes límites. A administración das terras, cedidas en foro aos agricultores, faise ben directamente establecendo unha relación freguesía-mosteiro, ou ben por medio de prioratos, células representativas da autoridade abacial, a través da persoa dun cura, dun prior ou d'ámbolos dous. A cambio da cesión das terras propiedade do mosteiro para o seu cultivo, os campesinos deben contribuir cunhas rendas, principalmente de cereais, trigo e centeo. Ata 1699, fins do século XVII, non aparece o millo como forma de pago de rendas. Non fai falla destacar a extraordinaria importancia que nunha economía agrícola de autoconsumo, como é a galega dos séculos XVI ou XIX, ten o seren os únicos, xunto aos pazos, posuidores de excedentes agrícolas comercializables. En todo el occidente cristiano, el siglo XII es un tiempo abierto, un tiempo de comunicación intensa entre las partes y del todo con los otros ámbitos de civilización. En Galicia, la manifestación
clara de esa apertura es el Camino de Santiago, la intensa comunicación en las dos direcciones a través de él. A Santiago vinieron gentes de todo tipo, de toda condición, pero entre los peregrinos llegaron también los monjes, y muy particularmente los monjes cistercienses. A partir de 1142 se crean en Galicia 13 monasterios de esta todavía joven orden monástica. Frente a las dificultades y en definitiva al escaso arraigo de los cluniacenses en la etapa histórica inmediatamente anterior, Cister en Galicia tiene éxito. Y las consecuencias de este éxito son importantes en la nueva organización de la sociedad gallega. Ellos han aportado un conjunto de técnicas en lo que se refiere a la explotación de la tierra, al trabajo de la tierra, a su organización nueva, que han tenido consecuencias de primer orden en lo que se refiere no solo al desarrollo de la vida agraria en la Galicia del XII y del XIII, sino también a la aparición y al afianzamiento definitivo de la vida urbana. La presencia de los monjes blancos significa, yo creo, la incorporación plena de Galicia a la nueva sociedad feudal que domina en Europa desde este momento. A partir do século XVI, San Martiño Pinario convértese nun excepcional obradoiro onde se van ir sucedendo os mellores arquitectos e artistas que traballan en Galicia ata principios do século XIX, principiando polo portugués Mateo López, que se encarga da igrexa. A planta deste templo é de cruz latina, con capelas laterais e inscrita nun gran retángulo. As dimensións extraordinarias: 75 metros de longo por 28 metros de ancho. A nave central e a do cruceiro teñen 15 metros e medio de ancho. Mateo López recibiu tamén o encargo de erguer a fachada da igrexa, un enorme retablo de pedra adicado a visualizar as glorias da Orde Vieita, presidido pola Virxe e San Martiño. Xunto a este programa retablístico achamos unhos elementos iconográficos de extracción civil. Os frisos que separan os corpos do retablo están decorados con bustos de membros da Casa de Austria: Carlos I, Felipe II e quizáis Isabel Clara e Eugenia, como representantes da monarquía católica. O retablo da fachada de San Martiño, xa un pouco tardío, obra de fins do século XVI, ten unhos claros precedentes portugueses. Mateo López trae unha arquitectura que se vai a plasmar en San Martiño Pinario, unha arquitectura claramente inspirada nos edificios coetáneos de Portugal, sobre todo da zona de Viana, da zona de Entremiño e Douro. Unha proba, quizás a proba millor deste clasicismo portugués, é esta fachada que estamos a ver aquí detrás, e que é un inmenso retábulo en pedra, un inmenso canto á Virxe e tamén o canto da apoteose da Orden Benedictina que fai nese momento a súa eclosión no ambiente espiritual de Compostela. Mateo López trazou un plano para a igrexa e cando morre en 1606 o seu proxecto é respetado polos seus sucesores. Agás no caso da cúpula, que quedou sen resolver ata que en 1626 o granadino Bartolomé Fernández Lechuga se ponga á fronte das obras de San Martiño. A cúpula é un dos elementos arquitectónicos de máis forza dun edificio, o que o trascende e pasa a formar parte da paisaxe, con maior autoridade e prestixio que as torres ou os edificios máis altos. Outra obra a incluir no ámbito do clasicismo en San Martiño é o claustro das oficinas, de 2 corpos, de 2 pisos cada corpo, e planta rectangular de 6 treitos nos lados maiores e 4 nos menores, separados por pilastras toscanas, de 2 en 2 no primeiro corpo e con casetóns cadrados no segundo.
casa de 1677, que figura no entaboamento do lado sur, alude á súa última etapa constructiva, da que é responsable Frei Tomás Alonso, daquela o mestre de obras do mosteiro. Frei Tomás Alonso acomete a primeira obra plenamente barroca de San Martiño, o campanario, cun singular trazado rectangular e exuberante decoración naturalista. Frei Tomás Alonso pertence á primeira xeración de arquitectos galegos barrocos, á xeración de 1640, encabezada por Domingo de Andrade, que decora os edificios cuns motivos que van converterse en emblemáticos: decoración xeométrica e decoración vegetal, entre outros. De verdadeiro virtuosismo técnico, pódese calificar a escaleira do refectorio. Só de apoio lateral, de 4 treitos, cuberta con cúpula octogonal sobre trompas. A carón da ornamentación vegetal aparecen os indiates, un exótico motivo tomado do barroco peruano, a través quizáis de algún libro ou ilustración. Na igrexa do mosteiro, Frei Tomás Alonso dirixe tamén a construción da bóveda plana do coro, que unha vez máis xunta ao virtuosismo técnico unha variadísima ornamentación. E prolonga o coro cuns balcóns laterais ao longo das dúas naves e do cruceiro, pousados sobre ménsulas ou consolas, que lembran formal e decorativamente as que anos antes fixera para o hostal dos Reis Católicos. Para Frei Tomás Alonso, o granito semella ser un material doado de traballar, porque a súa talla imita a perfección formal do traballo feito en madeira. Nun contrato que se conserva de cando Frei Tomás Alonso reforma a fachada do hostal dos Reis Católicos, o arquitecto confirma que ensaiaba os seus modelos primeiro en madeira. Esta primeira xeración de arquitectos barrocos péchase con Frei Gabriel de Casas, autor da fachada do mosteiro, obra de fins do século XVII. Fronte aos seus contemporáneos, Frei Gabriel Casas foxe de toda decoración que non sexa arquitectónica e busca un conxunto clasicista onde a horizontalidade só se rompa coas torres laterais e a portada principal. O progresivo engrandecemento de San Martiño Pinario provocou o recelo e a desconfianza do seu veciño, o cabido catedralicio, dende os primeiros tempos da súa expansión. En 1590, o cabido protesta formalmente ante a construción da nova igrexa do mosteiro que estaba realizando Mateo López. Protesta que non debeu de ser atendida porque as obras continuaron a bo ritmo. Pero os pleitos continuaron tamén durante un século, e cando Frei Gabriel Casas se propón pechar os claustros coa actual fachada, o cabido oponse decididamente ao comprobar a altura que tomaba o edificio no ángulo que mira ao pazo do arcebispado. Entre as moitas razóns que aporta para deter a obra, a máis importante era que a proximidade e a altura do mosteiro impediría a entrada do vento do norte ao templo do apóstolo, imprescindible, dicían, para a súa salubridade. Esta opinión foi avalada polo informe dun médico madrileño que, citando a Hipócrates, ditaminou sobre a distancia que debería separar os edificios nos países húmidos. Ditame que foi inmediatamente refutado polo informe contrario doutro médico. Finalmente, en 1697, recomenzan as obras iniciadas facía 20 anos, cun acordo entre as partes polas que se comprometían a deixar sitio libre para desembarazo e fermosura das fábricas da Santa Catedral e do Mosteiro. Trátase da lóxica suspicacia entre veciños cando ven erguer ao seu carón edificios imponentes e síntense aldraxados, porque, como di o cabido, semellantes fábricas fanse máis por emulación que por conveniencia e utilidade.
Con esa vocación de continuidade a través dos séculos que tiñan as obras de outrora, no Obradoiro de San Martiño continúase traballando durante o século XVIII. A Fernando de Casas, discípulo de Frei Gabriel de Casas, pero sen ningunha relación de parentesco, como se afirmou nalgún momento, tocoulle ultimar e coroar obras anteriores, algunha delas principiada había máis dun século, como o claustro da Portería ou Procesional, trazado polo arquitecto Bartolomé Fernández Lechuga, o autor da cúpula, que o comenzou pola parte arrimada á igrexa, e do que pouca obra deixou feita cando volve a Granada, quizáis 2 ou 3 treitos. O claustro foi avanzando pouco a pouco, sucedéndose na dirección das obras José Peña de Toro, Frei Gabriel Casas e Fernando de Casas e Novoa, que foi quen lle puxo remate no ano de 1743. No recinto eclesial, Fernando de Casas é o autor da capela da Virxe do Socorro, na que ensaia a utilización de policromía nas paredes e o emprego de diferentes materiais decorativos. Fórmulas notoriamente diferenciables das que anteriormente se utilizaran na sacristía do mosteiro. Os mesmos motivos ornamentais da pedra atopámolos nos retablos de San Martiño, onde axudan a maestría das dúas figuras máis senlleiras da súa época. Fernando de Casas no trazado e o entallador Miguel Romai, de quen di o profesor Otero Túñez. Herda a fastuosidade ornamental de Andrade, para acadar despois monumentais efectos de masas baixo a inspiración de Simón Rodríguez ou Fernando de Casas, os dous arquitectos cos que traballou Miguel de Romai. Frei Manuel de los Mártires, que sucedeu a Fernando de Casas como mestre de obras en San Martiño en 1749, representa a última xeración de arquitectos barrocos. Nas escaleiras do mosteiro sintetiza a linguaxe barroca, sucedéndose as volutas enroladas ou placas cilíndricas, herdanza de Simón Rodríguez, e os pináculos, segundo o modelo de Casas. Nas escaleiras exteriores da igrexa, de desenvolvemento curvo, que veñen sustituir outras interiores, Frei Manuel de los Mártires entona, con elegancia pacega, o canto do cisne do barroco galego. O final desta etapa de esplendor de San Martiño Pinario e do conxunto dos mosteiros galegos son as sucesivas leis de exclaustración e supresión de conventos e mosteiros que van de 1820 a 1837 e que foron seguidas pola venda ou desamortización das súas propiedades. Neste senso, San Martiño Pinario aporta uns datos extraordinariamente importantes para o coñecemento da historia agrícola do país, das propiedades eclesiásticas e da evolución económica e social de Galicia no tránsito do antigo réxime ata os nosos días. María del Carmen Quintáns, no seu estudio do dominio de San Martiño Pinario ante a desamortización, suliña un feito históricamente crucial. Os campesinos, di, non son en ningún caso os compradores das rendas que se poñen á venda. E aínda que xurdiran contadas excepcións a esta regla, a desamortización en Galicia significa a sustitución da Igrexa por outros propietarios e a continuidade do réxime tributario tradicional.
A agricultura de despois da desamortización é a mesma que a de antes. Os campesinos continúan condenados a unha economía de supervivencia e o pago de rendas aos novos propietarios dos foros. Pero se as consecuencias sociais negativas de alonxar o campesino da propiedade da terra foron suliñadas por todos, as consecuencias económicas negativas pasaron máis desapercibidas. Para o historiador Eiras Roel, as consecuencias económicas foron a descapitalización da economía activa do país, porque a grande masa de capital destinase á compra de rendas raíces, e non aos investimentos empresariais propios daquel tempo e imprescindibles para o desenvolvemento do país, como a minería, a industria, o ferrocarril. Consecuentemente, o escaso desenvolvemento económico de Galicia terá que facerse baixo a dependencia de capital estranxeiro, propiciándose así un neocolonialismo financiero. Pero voltando a San Martiño Pinario, o mosteiro foi rescatado do abandono e da ruína certa a que foron condenados a maioría dos mosteiros galegos polo arcebispo don Miguel García Cuesta, que en 1868 o destina a seminario diocesán, iniciando así unha nova etapa. A última actuación arquitectónica en San Martiño foi o acondicionamento recente dunha parte do edificio e da igrexa fora de culto dende hai anos, co propósito de servir de marco para a exposición Galicia no tempo, e a máis longo prazo para a súa utilización con carácter permanente. Por tratarse de espacios dunha grande expresividade arquitectónica, procurouse o emprego de materiais que non contrasten cos xa existentes. A restauración do excepcional conxunto retablístico da igrexa e a procura dun diálogo espacial que ilustre as distintas secuencias históricas da exposición. A intervención no mosteiro de San Martín Pinario para adaptación, restauración e rehabilitación ás ás de museo e arquivo é primeiramente unha adaptación para acoller a exposición Galicia no tempo, tivo unha serie de plantexamentos iniciais que elaboraron uns criterios que son os que se están en práctica na propia restauración e nos propios proxectos. Estes criterios surden fundamentalmente do análisis histórico da propia construción do mosteiro, que tivo en todo momento unha sedimentación de diferentes estilos e diferentes técnicas constructivas. En base a ese análisis, os criterios fundamentales foron estes: un respeto á historia, pero un respeto á historia sin sumisión a ela, un respeto creativo, construtivo, pero nunca sumiso. Unha intervención que sexa como unha sedimentación máis, como unha aportación cultural máis, sin deteriorar e eliminar os diferentes espacios e as diferentes técnicas construtivas preexistentes na historia, de tal maneira que aportemos novas técnicas, novos espacios, pero sin eliminar as preexistentes, quedando como un sedimento máis. A unha adecuación ao espacio con diferentes usos históricos, como ten San Martín Pinario, a un novo uso, pero sempre compatible, como son os museos, as exposicións e os arquivos, con os usos que históricamente tuvo o edificio. En definitiva, un novo uso, pero sempre compatible co uso que, en definitiva, artellou todo este maravilloso espacio. E deste xeito, como aquel San Martiño, primeiro soldado e despois bispo de Tours, que repartiu a súa capa cun pobre, o mosteiro reparte hoxe a metade do seu edificio coa exposición Galicia no tempo, que quer ser unha vea, unha trave cultural sobre a que discorre unha parte do discurso estético deste país.
antes de dar co marqués, percorreron o capelán e o seu guía toda a horta. Aquela vasta extensión de terreo fora, noutro tempo, cultivada con primor e agasallada cos adornos da xardinería simétrica e xeométrica vinda de Francia. De todo aquilo non quedaban xa máis que vestixios. Mudaron de rumbo, dirixíndose ao enorme caserón. Recorreron o claustro, cruzaron varios salóns con destartalada moblaxe, sen vidros nas vidreiras, maltratada as súas pinturas pola humidade e a madeira do piso polo caruncho. Pararon nunha habitación pequenota. Os andéis entreabertos deixaban asomar legaxos e protocolos en abundancia. Polo chan, en dúas cadeiras de baqueta enriba da mesa, no alféizar mesmo da fiestra, había máis papéis, máis pergameos amarelos, vetustos, acarunchados, enrugados e rotos. Tanta papelería exhalaba un cheiro a humidade, a rancio, que formigueaba na gorxa desagradablemente. A condesa de Pardo Bazán, tan ligada vital e sentimentalmente á vida pacega, tocoulle o deber xudicial de levantar acta de defunción e desahucio dunha forma de vida que estaba chegando ao seu fin. A partir da segunda metade do século XIX, os fundamentos económicos e sociais que sostiveron a estrutura do pazo tambaleanse coa redención dos foros e a perda de poder xurisdiccional. Iníciase entón un longo período de decadencia desta forma de vida e o pazo convírtese nunha construción fermosa que a miúdo cambia de mans e sempre de sentido. Derivada do étimo latino palatium, a palabra pazo, rexistrada xa na lingua galego-portuguesa da Baixa Idade Media, vaise referir a un conxunto de variedades constructivas heteroxéneas. E co paso do tempo, non esquezamos que ainda no século XX se levantan construccións que queren ser pazos, pasa a englobar unha variedade tipolóxica de difícil sistematización. Para Martínez Barbeito, é pazo en Galicia todo edificio levantado no campo con destino á residencia fixa ou temporal de familias nobres, de proporcións que superen notoriamente o resto das vivendas da aldea, que presenta trazos suntuarios desusados nas moradas campesiñas, que ostenta signos heráldicos e que non sempre, pero sí a miúdo, se completa cun portal blasonado ou non, cunha capela anexa, cun xardín e, como quere o refrán tan extendido, cun pombal e un ciprés nas súas inmediacións. Supónse que todo isto ten que ser auténtico, é dicir, procedente dun tempo en que a nobreza vivía así de modo permanente como circunstancial no campo. Quizáis desde unha óptica arquitectónica non sexa doado identificar o pazo cun hábitat rural, porque resulta evidente que certas tipoloxías constructivas urbanas foron transplantadas directamente ao mundo rural, e porque tamén se dá o fenómeno contrario como sinala Otero Pedraio. Transplantado ás cidades, o pazo alíñase nas rúas como en Santiago sen perder o seu carácter patriarcal. Pero se desde unha óptica arquitectónica non se pode separar o pazo urbano do rural, o certo é que a vixencia económica e a funcionalidade social do mundo pacego danse nun tempo histórico determinado en un asentamento rústico. Non se pode definir un pazo dende características de orden formal. O pazo exixe outro tipo de lectura. Un pazo está arraigado nun medio rural. Nese medio rural comparte o medio físico cas vivendas de carácter campesiño. O campesiño vive nas vivendas de carácter funcional e acomodadas a un determinado tipo de vida. O señor do pazo
responde a outro modo de estar na terra. Ese modo de estar é ben de rentista, é ben como unha persona que controla a súa propiedade. O pazo se pode caracterizar, pois, en función dun modo de vida que é un modo de vida señorial asentado no campo galego. O pazo, considerado pois como un xeito de vida, aséntase sobre dous alicerces, o foro e o señorío. Co desenvolvemento, a partir do século XVI do sistema foral, vai progresar unha clase social beneficiaria dos excedentes agrarios, a que os historiadores chaman intermedia, porque en moitas ocasións, máis que administrar propiedades de seu, o que fan é recibir mediante foro un determinado patrimonio, un certo número de terras que arrendan pola súa conta aos campesiños por medio dun novo foro, o subforo. Deste xeito, pasa a ocupar unha posición intermedia entre os grandes propietarios de terras, a Igrexa principalmente e a grande nobleza residente na corte, e os labregos. O señorío, pola súa banda, exercíase como delegación do poder real, e en nome do rei ou de outros poderes eclesiásticos ou civís, os señores dos pazos administraban xustiza, nomeaban autoridades como escribáns, alguacís ou alcaldes maiores, e mesmo cobraban certos impostos e mantiñan cárceres. Ata hoxe chegaron, máis ou menos deformados pola lenda, certos relatos que ilustran topónimos tan evocadores como Campo da Forca. Aínda en 1809, a Audiencia de Galicia declara que había daquela no seu territorio 1160 xurisdiccións e coutos, dos que 45 eran de realengo, dependían do rei. O resto eran de abadengo, é dicir, dependían da Igrexa e dos señores. A vixencia desta estructura económico-social coincide co ascenso do mundo pacego, e a súa valoración é lóxicamente distinta. Para Otero Pedraio, habitante dos Pazos, esta forma de vida é en si mesma unha garantía de armonía social. O estilo fidalgo de vivir, di Otero Pedraio, xunta os pazos da aldea cos composteláns. Case non houbo parroquia ou xurisdicción sen a súa fidalguía. O tema en materia diaria de crítica na aldea era o señorío xunta a xente da Igrexa. Dende logo, no sentir popular do agro, as ideas de fidalguía e xurisdicción remanecen da mesma fonte. Sentir aínda non de todo morto, a pesar de case século e medio de legislación, xurisprudencia e costumes de igualdade ante o dereito. Non dubidamos de algúns cumprimentos do ideal na aldea, nin dunha armonía fonda entre o pazo e os lugares labregos, no desenvolvemento dos ritmos respectivos. O mundo dos pazos é un mundo ben ordenado. O mundo dos pazos é un mundo que na súa fase final probablemente fose armónico, tal como veu literariamente e incluso estéticamente Otero Pedraio, pero na súa andadura histórica non foi así tal, non? Porque o fundamento económico da vida dos pazos estaba na explotación do traballo dos campesinos, porque moitas das rendas que cobraban os pazos, casi todas elas derivaban de contratos forais, de cesións da terra, que foran feitos a veces en condicións moi duras para os campesinos. O que sucede é que, andando o tempo, as relacións entre os donos dos pazos e os labregos foron adquirindo certa estabilidade, e isto permiteu que o sistema ordenado alrededor do pazo, da igrexa, en cada parroquia, en cada comarca, tivese esa estabilidade que literariamente despois reflexou Otero Pedraio. Pero é obvio que o sistema dos pazos é un sistema económico no que existe unha explotación directa do mundo campesino a través, sobre todo, do control e monopolio da terra por parte dunha minoría, ben sexa de eclesiásticos, ben sexa de fidalgos e nobres laicos. É xusto entre mediados do século XVII ata a metade do século XIX, cando se incrementa a actividade constructora dos pazos ou a restauradora. Estes fidalgos intermedios dos que falábamos erguen ou incorporan ás súas construccións elementos decorativos relacionados con uso militar.
ameas escudos de armas ou garitas, á procura dun pasado cabaleiresco e ao mesmo tempo dunha imaxe de poder, autoridade e xerarquía ante o mundo campesiño do entorno. E aínda que todos estes elementos decorativos, definitivamente distanciados dunha finalidade militar, poderían resultar anacrónicos no seu tempo, veñen a relacionar o mundo pacego coa súa orixe histórica, que é o castelo ou a torre medieval. Esta torre, que sobresae do corpo do edificio, é a orixe de moitas construccións pacegas. Sen embargo, o feito de que en documentos do 16 se lle chame torre ou casa-torre a construccións que nada teñen que ver cun pasado señorial e con solucións constructivas próximas á arquitectura popular, exixen varias liñas de explicación, diversas posibilidades. Sen desbotar en ningún modo o vencello histórico que poida ter coas construcións medievais militares, a orixe da arquitectura pacega é problemática. Os especialistas propoñen varias hipóteses. Otero Pedraio considera que a arquitectura pacega debe máis á campesiña e monástica que á militar das fortalezas. Martín González afirma que o pazo deriva das casas de pracer italianas do Renacemento con aportacións barrocas. Outra posible orixe apuntada por Kibler son as construcións portuguesas da mesma tipoloxía. Bonet Correa atopa pola súa banda que a estructura, tanto do pazo rural como urbano, foi traída por mestres santanderinos que viñeron traballar a Galicia. Para Álvarez Gallego, a ascendencia máis remota da arquitectura pacega habería que buscala na casa romana. Moitas e moi diversas teorías que, sen entrar polo miúdo na análise de cada unha, amplían e diversifican as posibilidades e obrigan a considerar como múltiple a orixe dos pazos. Non deixa de sorprender que o refrán popular que tercia na identificación dos pazos non incida na construción principal, senón en construcións e detalles anexos. Capela, Pombal e Ciprés, pazo. Conscientes, sen dúbida, da enorme variedade, da rica tipoloxía destas construcións e da fronteira imprecisa que separa unha casa grande dun pazo, por exemplo, a sabiduría popular colleu o camiño máis curto. Tomar nota do que poderíamos chamar construcións adxetivas do pazo, a capela e o pombal. Simbolizar no ciprés o desenvolvemento do xardín e elevar estas anécdotas construtivas á categoría identificadora. O que sí parece seguro é que o refrán conectou co mecanismo psicolóxico dos donos dos pazos, que ergueron estes elementos construtivos e decorativos e outros como signos externos de poder, autoridade e prestixio, e que viñan reforzar, en calquer caso, o contido simbólico do conxunto. Non se pode abordar con mínimo rigor en pouco tempo a representación da variada tipoloxía pacega. Hai máis de 600 pazos catalogados polo Colexio de Arquitectos de Galicia, catálogo que aínda non está pechado. Nin siquiera podemos ocuparnos polo miúdo das estructuras constructivas dos pazos. Cada un dos seus elementos exteriores, o portalón, a muralla, as capelas ou os xardíns, merecería un estudio illado. Algúns deles, xa queda dito, erguen o seu poder singularizador por riba mesmo da construcción principal. Nin podemos tampouco referirnos con detalle á súa distribución interior, ás escaleiras, á cociña ou ao salón. Como significar a riqueza constructiva pacega en 4 casos contados? Pois baixando dende a montaña á beira-mar, pasando polos vales do interior, nunha rápida pero non precipitada viaxe. Soy la casa de Quindós, fundada en esta montaña. Pode lerse no escudo de armas que preside a porta principal. Montaña é un termo polisémico que alude por unha banda ao emprazamento físico do pazo. Pero por outra, non podemos esquecer que durante varios séculos, montaña e montañés foron sinónimos de limpeza de sangue e de linaxe. O pazo de Quindós
identifica o seu carácter defensivo. Franqueada a súa entrada por 2 torreóns en forma de cubo, as súas portas, incluída a principal de 1,60 metros de ancho, son estreitas e baixas. As súas paredes anchas e fortes, poucas fiestras. Semella que o edificio se pecha ao exterior e se abre ao patio interior. Para defenderse da dureza do clima e dos ventos, estamos a preto de 900 metros de altitude, fíxose un corte no terreo que o pon a cuberto da invernía. O desnivel compróbase a simple vista. O norte da casa apenas chega aos 2,5 metros de altura, mentres que a fachada ten 9 metros e os torreóns máis de 11 metros. Os 2 torreóns teñen na súa planta baixa seteiras para a defensa cruzada da porta e a súa parte superior está dedicada a pombal. Os materiais de construcción son os propios do país. Cantería e pizarra, empregada mesmo para as arquerías do patio, e a cubrición de lousa. O apelido Quindós é de procedencia asturiana. Probou nobreza na Real Chancelería de Valladolid en 1759. O señor de Quindós, que era tamén rexedor perpetuo e alguacil maior de Ourense, foille concedido o marquesado de San Sadurniño en 1688. Ata finais do século pasado viviron neste pazo os marqueses. O seu estado actual fai temer polas pinturas murais que decoraban os salóns da primeira planta da fachada principal, así como polo conxunto deste fermoso pazo, o máis alto de Galicia. E dun pazo da montaña luguesa a un pazo das terras intermedias da provincia de Pontevedra. Quizáis o pazo máis famoso e coñecido de Galicia, e dende logo un dos máis distinguidos. O Pazo de Oca, nas terras da Estrada. Quen hoxe se achegue ao seu patio central, contemple a suntuosidade da súa fachada, do seu torreón ameado, a igrexa, e despois de admirar este señorial conxunto barroco, pasee devagar polos seus vizosos xardíns e os seus estanques cortesáns. Quen isto faga estará moi lonxe de imaginar algúns dos feitos de armas dos que foi este ario. O pazo tivo a súa orixe nunha torre do século XV, que lle foi arrebatada ao seu fundador, don Suero de Oca, polo arcebispo de Santiago Alonso Fonseca I, en 1447, por mor dunhos pleitos que tiña co seu rival o conde de Camiña, aliado do señor de Oca. O arcebispado de Santiago ocupou estas propiedades máis dun século. En 1564, o Papa cedeullos a Felipe II para que os vendese. Despois de varias vicisitudes, o pazo veu parar á man de don Andrés Galloso, casado cunha dama da raíña, e deu comenzo, en 1733, á construcción do actual edificio. Todo é digno de admiración no Pazo de Oca. Con razón, don Fernando Galloso gabábase de ter gastado 16.000 ducados en fabricar a capela, retablo, galería, dormitorios e cociña, e en trazar os xardíns. Pero con ser o conxunto digno de toda admiración, os xardíns de Oca pasan por ser os máis fermosos e os máis antigos, xa que consta documentalmente que en 1743 se iniciaba a súa plantación. Os xardíns de Oca vanse estructurando en 2 niveis. Un primeiro como elemento decorativo en relación coas galerías posteriores, primitiva solaina, e un segundo que se accede por un portón e unha fonte, como un gran parque, no que se van combinando en perfecta simbiose arquitectura e natureza, e como elemento que serve de nexo a auga. Este xogo de estanques superpostos, presas, fontes, lavadoiros, auga en fin que discorre, semella como un culto á auga, pervivencia de antiquísimos cultos, cristianizados despois nas augas santas. É unha estilización decorativa da auga no país das 1000 fontes e regatos, dos 1000 ríos e manantiais. Di a cantiga popular.
Cando no pazo de Oca a tardiña o sol fachea, parece un navío de ouro que o pé da costa fondea. La valorización actual de los pazos nos permite afirmar que no son tan solo una forma de cultura, por importante que ésta sea, sino que los pazos además tienen una misión de futuro dentro de Galicia, porque algunos de sus elementos más característicos tienen que desempeñar una función importante dentro de la misma. Es cierto que los 1.200 o 1.300 pazos que existen en Galicia es posible que no puedan ser salvados todos, pero sí un número muy importante de ellos, en razón a que, primero, el pazo ha tenido siempre vocación agrícola, y dentro de la renovación agraria de Galicia tendrá un puesto importante porque la calidad de sus tierras y la extensión de las mismas le permite organizar unidades agrícolas rentables. Dentro de un tema tan actual como es el medio ambiente, no podemos olvidar que los mejores jardines de Galicia, los bosques con mejores especies arbóreas, se encuentran también en los pazos. Y finalmente, el turismo de habitación es uno de los instrumentos más prometedores para la restauración de pazos. Y además, esa forma de turismo, que ya es conocida en Gran Bretaña e incluso en Portugal, permitirá de nuevo actualizar aquel viejo ejercicio del señorío de los pazos en una forma nueva de hidalguía, que es la hospitalidad de las personas que acuden a acomodarse, a alojarse en estos magníficos edificios restaurados. Os atractivos da vida nas cidades provocan o abandono dos pazos. Os señores da terra fóronse convertendo en señoritos da cidade, ou paseantes en corte, como describe Martínez Barbeito. As rendas do campo cada vez máis reducidas e os custes do traballo cada vez máis elevados producen a ruína dos pazos e o absentismo. Os pazos quedan para o veraneo. Pero non sempre, nen todos os pazos perderon a súa relación co campo, ni moito menos. Un exemplo é o Pazo de Banga. Emprazado nunha ribeira do río Arenteiro, onde abunda o viño, ademais de outros produtos agrícolas e forestais con que ir pagando a mantenza do caserío e da familia que o coida. Este Pazo de Banga ascendeu á gloria literaria porque nel pasou longas tempadas dona Emilia Pardo Bazán, que estaba casada co seu propietario, don Xosé Quiroga. Na súa novela El cisne de Villamorta, ambientada neste caserón, describe a paisaxe circundante e o río Arenteiro e califica o seu mirador como o balcón do Ribeiro. A panorámica que se recolle dende o mirador de Banga é, en efecto, soberbia. Situada no primeiro piso, dende a solaina, domínase tamén o patio interior, que na súa planta baixa está dedicado a dependencias de uso agrícola e adega. Unha ampla adega en consonancia coa produción das viñas. Cantos pazos quedan en Galicia que aínda conserven unha relación co campo? Por canto tempo manterá Banga esta relación? Un pazo que asegurou a súa supervivencia foi o de Mariñán, donado á Deputación Provincial de A Coruña polo seu derradeiro propietario, don Xerardo Bermúdez de Castro e Suárez de Deza, máis coñecido por Xerardo Láncara, de onde lle ven o nome de Pazo de Láncara con que foi coñecido, como antes Pazo de Bergondo. O Pazo de Mariñán tivo os seus comenzos nunha torre medieval, Solar dos Mariñas. Un dos seus primeiros señores, Gómez Pérez das Mariñas, foi un dos grandes cabaleiros da segunda metade do século XV, con sona de ser o mellor xustador que houbo en Castela no seu tempo. Os seus dominios estendíanse pola bisbarra das Mariñas, dende a Coruña a Betanzos. No século XVIII construíronse as dúas escalinatas e a capela, e transformouse a construcción medieval nun fermoso pazo. Para Martínez Barbeito, nada teñen de influxo italiano, nin as balaustradas,
nin as esculturas incorporadas. Habería que buscarlle a relación coa fachada do Obradoiro e o barroco galego en xeral. Buscando unha utilidade en consonancia coa nobreza do edificio, a Deputación de A Coruña levantou unha edificación adosada, destinada á residencia, mantendo no pazo os salóns principais. Pode ser discutida tanto a idoneidade da arquitectura acristalada como a oportunidade do propio engadido. Pero o que ninguén dubida é de que hai que buscarlle unha rendabilidade aos pazos se non queremos velos derrubados. Rendabilidade social, no caso de Mariñán, porque a titularidade correspóndelle a unha institución pública. Mariñán compite con Oca nos seus xardíns, e na tradición de teren os dous os primeiros eucalitos traídos a Galicia por Frei Rosendo Salvado, o frado de Tui, que foi bispo en Nova Nursia. O xardín sofre, máis que ningún outro elemento decorativo, o paso do tempo. A través del anuncia a ruína a súa chegada. A pedra resiste, pero o xardín, un ser vivo ao cabo, é máis vulnerable e a súa decadencia é case sempre premonitoria. Non acontece iso con Mariñán, que loce unhos xardíns espléndidos, refrexo da boa saúde do pazo. Unha pregunta que queda parcialmente sen resposta é a de quen construiu estes pazos. Contanse os casos excepcionais en que se conserva noticia de algún arquitecto. Nin siquiera nos pazos máis importantes ou máis recentes queda constancia dos constructores. Pero si non sabemos quen firmou os planos, si sabemos da maestría dos pedreiros, que traballaban a pedra dende a canteira ata os labores máis finos, verdadeiros ouribes do granito. E xunto aos canteiros e mestres de obras, os carpinteiros, os forxadores e outros excelentes traballadores da aldea, creadores anónimos da arte dos pazos e finalmente responsables de que ese monumento que ia xurdindo na natureza, feito cos materiais da terra, se confundise coa paisaxe como un elemento máis, sen discordancias, sen distorsións, perfectamente integrado. Os pazos, como conxunto patrimonio histórico-artístico, corren perigos certos de destrucción e de desnaturalización. Non é un segredo que conservalos en bo estado ou restauralos supón un esforzo importante. E non só económico, senón de tempo, de atencións e de sensibilidade estética. Porque o certo é que sen esta sensibilidade os pazos corren o perigo, como dicíamos, de desnaturalizarse. E o que debería ser unha restauración axeitada pódese converter nun arranxo infame, nun pegote insultante. Hai exemplos máis que dabundo como para alertar sobre a utilización de materiais construtivos impropios ao carón do granito, ou do derrubamento dos muros que rodean e conforman o espacio natural do pazo, ou dunha distribución interior inadecuada que nada ten que ver coa estrutura originaria. Por evitar todo isto merecen, en contrapartida, un recoñecemento especial da sociedade todos aqueles propietarios públicos ou privados que se esforzan por salvar estas construcións do abandono, a desfeita e o mal gusto. Porque a súa presencia ennoblécenos a todos. Liberado dende o século pasado das servidumes da historia, o pazo foi elevado a motivo literario cunha forza da que poucos escritores se sustraen. Dende López Ferreiro ou Benito Viceto, ata Otero Pedraio ou Elena Quiroga, pasando claro está pola Pardo Bazán ou Valle Inclán, o pazo pasou de escenario a mito. Pero non só os escritores, senón tamén o galego de hoxe se sente atraído polo poder de fascinación do pazo, ligado quizáis á súa propia monumentalidade ou á súa capacidade de transformación e ennoblecemento da paisaxe, do medio natural no que se asenta. E tamén, e sobre todo, porque nas súas pedras están escritas páxinas decisivas da nosa historia e da nosa arte.
se podería entender o desenvolvemento da pintura galega a través do tempo sen considerar o seu particular modo de executarse, no interior de recintos pechados, preferentemente igrexas ata este século, e de forma privilexiada en obras murais. Non é, xa que logo, un capricho, senón un posicionamento metodolóxico inescusable, visualizar a pintura galega a partir da súa apoiatura mural. Unha forma de materializar a obra plástica, o mural, que non é un reducto do pasado. Ao contrario, como poderemos comprobar, a realización mural ocupa un lugar de seu na pintura contemporánea. Tanto a Lei do Patrimonio Histórico Español de xuño do 85 como a da Xunta de Galicia non fan máis que potenciar o seu uso. Estas leis reservan o 1% do presuposto de cada obra pública financiada polo Estado ou a comunidade autónoma a financiar traballos de conservación e enriquecemento do patrimonio histórico e o fomento da creatividade artística. Sen esta lei non poderíamos ollar unha obra como esta, elixida ao chao nun centro público e que expón nesta parede unha páxina da plástica contemporánea. A primeira testemuña de decoración mural está depositada nun edificio tan importante como enigmático, Santa Eulalia de Bóveda. A construción está formada por un pequeno adro que dá acceso, por medio dun arco de ferradura, a un espacio rectangular, cunha parte central ocupada por unha poza. O edificio constaba de 2 plantas separadas por unha bóveda da que só se conserva o arrinque. O resto da bóveda e o piso superior derrubáronse no momento do descubrimento, en 1926. A aparición da poza, no curso das excavacións, veu resolver, en opinión de algúns investigadores, a enigmática orixe do monumento. Trataríase dun ninfeo, é dicir, dun edificio público da época romana adicado ás ninfas, deusas que encarnaban a fecundidade da natureza. Tería unha finalidade curativa. A análise